Por parte del Partido Socialista vamos a saludar a su portavoz en la Diputación, Álvaro Vila. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Álvaro, bo día. Hola, moi bo día, Cristina. Bueno, espero que todo ben. Todo ben, agora sabemos o sol, entonces isto xa é outra vida, xa é outro mundo. Xa é outro mundo. Bueno, eso no persoal e no particular, noutros asuntos, penso que non, a xudgar por algúns dos temas que vamos a tocar aquí, para eso tamén está a oposición, non? Neste caso, que che parece se arrancamos comentando desas inundacións da Limia, en canto a esos danos non en infraestructuras, e tamén hubo moitos concellos desbordados e afectados. Como estaría a situación? Sí, pues vai un pouco en relación co que estábamos comentando. Ahora vai ser unha incenta, acabaron as choivas, pero ahora vemos todos os danos que xa se vislumbraban nas estradas provinciais e nas estradas dos concellos. Os daños son moi cuantiosos, en todo nos focalizábamos un poquinho e poñamos de exemplo as pistas da Limia, pero que é extrapolable a toda a provincia de Ourense. Es decir, os daños son moi cuantiosos, tanto nas estradas provinciales como as estradas que temos cada concello. Entón, pois, levamos unha moción ao pleno da Diputación, donde realmente temos que solicitamos un plan de choque que faga a propia Diputación nas súas propias estradas, que teñen ese danos, e ao mesmo tempo tamén que axude aos concellos a que podamos afrontar, porque a capacidade económica nosa é moi pequena, que podamos afrontar tamén a reparación desas estradas que apareceron as fochancas por todos lados. É dicir, se toda a provincia de Caballas, as carreteras pois están cheas de fochancas e temos que afrontar indudablemente, e aí pedimos a axuda tamén da Diputación. E ao mesmo tempo tamén lle pedimos a Xunta de Galicia nesa mesma moción que ese mesma sensibilidade a teña co sector primario, o sector gandeiro e agrícola, pois porque tamén os daños das explotacións foron cuantiosos e importantes. De outros temas, si che parece, falamos desa mesa de incendios, en que momento nos atopamos, está a facer algo, porque o certo é que cando menos nos esperemos hasta aí o verán. Sí, pois, lamentablemente, pois estamos como estábamos no mes de agosto, é dicir, no mes de agosto todos foron unha declaración de intencións por parte da Xunta de Galicia, por parte da Diputación, nos levábamos unhas iniciativas políticas, bueno, naquela primeira debate, pois a proposta que acordamos todos os grupos foi crear unhas mesas de análisis e de diagnóstico tamén para saber as medidas a tomar. Bueno, pois estamos no mes de marzo prácticamente, esas mesas non avanzaron, non se desarrollaron, e o Braus hasta aí, este ano con todas estas choivas, probablemente a vegetal vai ser moi cuantioso, obviamente con a calor, vai empezar, bueno, ni se tomaron medidas, e todo quedou unha declaración de intencións. Entón, nos tenemos, ou vai chegar o Brao e vamos ter unha situación moi similar ao do ano pasado. Despois voltamos á Deputación, pero sí que me gustaría tocar tamén desta noticia, porque esta semana la región publicou unha enquisa sobre intención de voto no Concello de Ourense. O certo que os datos para o PSDG PSOE son complicados. Como valorades, que lectura facedes, non? Porque falaríase de que o partido baixaría ao 17,3% dos votos e a 5 concelleiros. Sí, no, primeiro que hai que resaltar que, bueno, a día de hoxe só hai unha forma política que teña o candidato, que neste caso é a Democracia Nesana. As outras forzas políticas todavía non temos candidato ou por menos non presentamos ese candidato ás eleccións municipais. En segundo lugar, eu que creo que máis alá de esa valoración, digamos, de cada partido, creo que o que se pone en cuestión é que o partido que non leva a gobernar na cidade de Ourense de fai 7 anos, o partido, me refiero a Democracia Nesana, Partido Popular, pois está, digamos, esgotado totalmente, o seu proxecto está esgotado. Non restabilizan, digamos, a acción do goberno, é todo o contrario, ainda así baixan, digamos, na intención de voto. Entón, eu creo que a xente está moi farta de que este intente entre Partido Popular e Democracia Nesana continúe no Concello de Ourense. Entonces, as outras formacións políticas, neste caso o Partido Socialista, e realmente non nos vamos conformar con eses datos, pero, bueno, non estamos convencidos de que os datos que vayamos os resultados que vayamos a cadar dentro de un ano e algo van a ser moito máis beneficiosos para o partido que estes que se declararon, digamos, nesta enquisa.
Ademais, tamén queremos tocar desta outra noticia porque a Xunta está elaborando unha nova lei de administración local. Neste sentido, que papel debería xogar a Deputación de Ourense en todo este proceso? Cales son as vosas demandas, non, do Grupo Socialista? Sí, nos, a demanda, vamos a ver, estamos falando dunha lei que ven do ano 1997, é máis de 30 anos de vigencia. Entón, estamos falando dun anteproyecto de lei que vai ter unha vigencia pois como mínimo 20-25 anos. É unha lei que a Xunta de Galicia, un anteproyecto, mellor dito, de lei, para 2 anos elaborando, e, sin embargo, só nos dan 15 días os concellos de diputacións para facer aportacións e facer alegacións. Entón, nós o que estamos é a Diputación de Ourense. Neste próximo pleno fixamos a pregunta de se fixo as alegacións, se fixo alegacións, que alegacións fixo, porque é unha lei totalmente intervencionista, este anteproyecto de lei, e sobre todo donde queda moi cativa a financiación, non se fala de financiación, digamos, aos concellos de diputacións, e ademais nos siguen cargando con máis competencias impropias aos concellos. Entón, creo que a Diputación ten que facer unha labor, digamos, activa a hora de facer alegacións, de la forma que vamos a facer os concellos, e vamos a facer, digamos, como grupo tamén político Partido Socialista. O pasado sábado o PSDG-PSOE celebrou en Entrimo un día, pois a verdade que intenso, non? Con esa primeira reunión da Executiva Provincial, reunión comarcal e tamén ese acto de memoria democrática. Que balance facedes desta xornada? Bueno, como dixi, foi unha mañá moi intensa. Bueno, tamén nos acompañou ao tempo, foi un día moi espectacular en todos os sentidos. En primer lugar, a homenaxe que fixemos, digamos que recreámoslo nesta persoa, pero o que queremos facer, digamos, é unha homenaxe a todos os represaliados políticos que houve alrededor da Guerra Civil. E, bueno, quedou un acto moi entrañable, moi bonito, a neta de Ondina, donde, bueno, se fixa, digamos, a súa manifestación tamén, fixamos a ofrenda, fixamos un agasallo. Bueno, creo que era un acto moi entrañable, e ao tempo non perder a perspectiva dese reconocemento que facemos a todas as vítimas represaliadas do franquismo. E despois, bueno, tivemos tanto a comarcal da Baixarimia como a Executiva Provincial, e, bueno, aproveitar tamén o tempo, porque ao mesmo tempo, cando te vas neste caso a Entrimo, un día maravilloso, e creo que saliu todo ben, con moitas expectativas tanto na comarca como a nivel de Executiva Provincial. Moi ben, Álvaro, pois nada, moitísimas gracias por atendernos. Moitas gracias a vos, Cristina, un saludo. Moitísimas gracias, Álvaro.